O texto vixente, o decreto de plurilingüismo, é unha campaña, é unha aposta a longo prazo para facer desaparecer o galego da sociedade. A porcentaxe que nos hai na enquisa é que en torno ao redor do 40% de nais e pais poñen como lingua materna galego nas contornas castelán falantes. En 10 anos imos ter toda unha xeración de alumnado para o cal o galego empeza a ser unha lingua allea, porque non a vive na súa contorna, non a vive en ningún medio cotiá, co cal a este rapaz non lle imos poder aplicar a mesma política lingüística que a que hoxe en día ten sentido neste país, de xente que aínda conserva a lingua como algo próximo. É unha aposta a longo prazo para facer desaparecer o galego. Eu son profesora de matemáticas, nacín e criei-me na Coruña e foi o ensino o que me abriu as portas á miña lingua. Entón, nunca daría as clases de matemáticas en galego, en castelán, só as daría en galego. Nos TEC apostamos pola inmersión lingüística e ademais constatamos por experiencias como en Cataluña, onde as estadísticas, os datos demostran que non existe esa problemática que se sobredimensiona desde a prensa moitas veces, constatamos que é unha política efectiva para a aprendizaxe das dúas linguas, especialmente cando é, como no caso de Galiza, de linguas intercomprensibles entre sí. Non é asumible un discurso de alumnado que non entende unha materia por ser dada en galego. É absolutamente injustificable defender iso, ninguén pode crelo. Bueno, si por dar as aulas en un idioma estranxeiro entenden que o profesorado se suma a un proxecto bilingüe, nesta legislatura é imposible. En varias, ao mellor, pero entendendo por aulas bilingües, pois que o profesorado che dé o 60, 70, 80% da materia na lingua propia, neste caso creo que non vai ser o galego, pero na lingua que lle corresponde a materia, e algo de vocabulario, exercicios por escrito na lingua estranxeira. Eso é enganar a xente se lle chamas a iso ensino bilingüe. Parécenos que é algo co que se está a experimentar, que é unha moda moi doada de vender ás familias, pero que as dificultades a medio prazo empezaremos a saber en breve, ainda que sean a medio prazo, porque xa teñen uns anos de percorrido. A máis salientable desde o punto de vista pedagóxico é que establece unha barreira moi importante na comunicación, e eu son das que considero que a comunicación é o máis importante no ensino. Falar nunha lingua estranxeira é unha impostura para calquera persoa que non sexa plenamente bilingüe. E estamos a falar de profesorado con un nivel de capacitación que nin por asomo chega ao bilingüismo. E a un alumnado que, pois, evidentemente, está na situación de aprendizaxe, co cal aínda menos. Iso establece unha barreira para as materias, que pensar que a aprendizaxe dos contidos curriculares non se vai ver afectada, é non saber de que se está falando. O bulo do Teresa Caldeiro é un exemplo máis de como a ridiculización é empregada para deslegitimar posturas coas que non tes argumentos. Pasounos as mulleres co feminismo, segue pasando neste caso coas matemáticas, co galego. Podía chegar a supoñer unha expulsión da función pública, non? É algo que a día de hoxe é impensable, non? Porque se ia retrotraernos ao franquismo. Non sei que non podemos obviar que eso é unha posibilidade que para nós hoxe valga a contradición é imposible. Retrotándonos para todos estes anos desta tibia normalización, non? Sabendo, sendo coñecedores de que nunca se cumpriu o 100% o decreto da normalización e que nunca se lle impuxo a ninguén, non, contra todo o que se di, nos parecía gravísimo que agora, cando aqueles profesores e profesoras usen a súa responsabilidade e o seu coñecemento para transmitir a lingua propia e para facer dos alumnos máis cultos, máis formados, con maior coñecemento, nos parecía realmente algo pouco democrático e unha volta a un pasado que
que ni siquiera nos queremos aí nin imaginar, non? Nese momento, se se dará o caso, pois, obviamente, a resposta desde o Stega tiene que ser contundente e con todas as nosas forzas, non? A pregunta debería ser un elemento máis a ter en conta, entre outras moitas preguntas, cal é a lingua dos avós, cal é a lingua da contorna, etc., etc., para así logo facer o plan lingüístico e que decida os profesionais, que decidan as profesionais e os profesionais do ensino, que lingua teñen que potenciar máis, que lingua deben ter máis ou menos en conta para adquirir a competencia lingüística plena nas dúas linguas. Si temos en conta todas as respostas que marcaron como lingua materna galego, íanos a dar a idea de que hai unha porcentaxe moi alta de galegos e galegas que non van poder escoller a lingua galega para os seus fillos. Impide, durante 3 anos, o cero ciclo de 3 anos, o cambio, aínda tendo maioría, de lingua materna galego. Por exemplo, no caso de Gaixa dúas baixas de 3 a 4 anos, non? Pois podría pasar, e hai 2 altas novas, que nunha votación axustada estemos nunha realidade distinta, non? Onde o galego sexa a lingua predominante, pero se sigan dando as aulas en 4 ou 5 anos na lingua española. Desde a Consellería de Educación non hai ningunha instrucción aos centros, non? Sobre que facer con ese material. O que sí temos constancia é que moitos centros, tanto o profesorado como as nais e pais, chegaron a acordos moito máis responsables e moito máis eficaces que os da propia Consellería. Chegaron a decidir que esos libros iban a seguir a usar, porque non se iban a tirar e que xa se mercarían, pois no seu futuro, libros novos cando estes estiveran deteriorados, non? E iso sí que existe a día de hoxe nos centros galegos, en algúns centros galegos. En ningún momento recibimos queixas directas a través do sindicato por xente afiliada ou xente próxima respecto á aplicación do decreto en relación co alumnado ou coas familias. E, de feito, nos constatamos cando houve un cambio de goberno e co novo conselleiro tivemos a primeira entrevista, preguntamos, despois de toda aquela campaña sobre o famoso conflito lingüístico nas aulas, preguntamos cantos expedientes tiveran que abrir a raíz das denuncias e a resposta foi que ningún, pero que tiñan como unha especie de sensor que lles permitía saber que había un malestar sin en ningún momento ter a capacidade de demostralo.